a ver, o comezo ten que ser unha voz profunda, aí senón a estamos. xente xa non vai identificar a tertulia. Aí estamos. O que é importante é o comezo, depois ao final xa sabemos como é, anarquía e liberdade. Escoitaranos alguén? Sí, eu teño 3 persoas, unha delas en Burdeos, en Francia. Carai. Que ademais cando non lle mando me chama, que pasou? E se te aburres, ou non sei. Explica. Que? Cando que irades? Estamos? Estamos. Bo día. Penso que hoxe é o 24 acto de tertulia no que nos atopamos parte dos que estamos aquí e parte dos que faltan. Hoxe, para darvos un pouco a lata, estamos Manolo Doval, Ana Isabel Santiago, Anxios García Fonte e Emilio Romero. Para seguir dando vos a lata, imos falar da visita do Papa, do Mundial de Fútbol, do suposto acordo de paz e das folgas, particularmente da do metal. Sin máis, comezamos. Así que abride lume por onde queirades. Empezamos polo Papa, non? Claro. Que foi o... A nosa experta en religións varias. O cabo solto que nos quedou aí. Como cabo. Será Cabo. teniente coronel polo menos. Cabo Verde. Claro, cabo, Veu o Papa, pasou aquí bastantes días, foise e nós non dixemos nin pío, pero agora imos falar agora. Pío, ni Cuidado chío, que ni aí rechouchío, non era algo así? Porque Cuidado parece que que casi se pelexan polo Papa, todos querían estar co Papa, non? Parece que de alguna maneira un personaxe capaz de refrendar coa súa autoridade unha determinada cuestión política ou posición política, non? A min isto sorpréndeme. A Igrexa é a Igrexa, sempre foi, e sempre non vexo grandes cambios dun pontificado a outro. Hai cousas que non se tocan. Por exemplo, o heteropatriarcado. Eso na Igrexa non se toca. Pase o que pase. Despois, que haxa papas, digamos, cunha proxección máis comunicativa, máis un pouco social ou non, eso sí que como unha certa gradación, non? Dentro da personalidade de cada papa, pero as cousas claves non se toca. E unha desas cousas que non se toca é o hermetismo da institución eclesiástica, non? É o secretismo que impera neles, é unha mostra moi clara, a política, por moito que digan, despois vese cales son os xestos e cal é a política real con respecto aos abusos sistemáticos contra a liberdade sexual dos menores e das persoas que practica a Igrexa. Eu penso que xa vos lanza a bola aí, quen queira collela para que dé a súa opinión sobre o tema. Pois eu sigo por omitir remataches polo secretismo e vou dicir os silenzos escandalosos e ruidosísimos. E non só, a ver, de temas internos e de temas externos. Boto moito en falta un posicionamento sobre Gaza. Que dixo cosas sobre Gaza? Sí. Sobre esa guerra e todas as inxustas, quero decir. O de ahora mismo é escandaloso, porque é vivir en directo un xenocidio. E a Iglesia non di nada. No, para min nada o que dixo. O que dixo e nada é todo unha. Eso me pareceme impresionante, ese silenzo. O silenzo sobre o feminismo, sobre a situación das mulleres, tamén me parece increíble. E máis, despois desta visita espectacular, visita concerto, tour de concerto, non sei como chamarlle, houve unha asociación de mulleres cristianas que creo que é moi activa internamente, que reclamaba que non había ningún tipo de posicionamento, ni siquiera o máis mínima reflexión, nin sobre o papel da muller na Igrexa, que de mera servidume, nada máis, non ten nada que facer a muller na Igrexa máis que servir, e sobre o tema pois, dos abusos que claramente
ningunear a todo o mundo, porque hai un acordo co Estado que vamos pagar todos, pero que ni siquiera, quero decir, non se articulan solucións as que ignoran totalmente. Entón, é unha cuestión de silencios brutais que me parece que a estas alturas, se a todo mundo se lle pide posicionamento e se lle pide clarificación de cousas, a Igrexa tamén, porque o papel que asume non é de mero acompañante, está intervindo políticamente e socialmente de moitas maneiras. Entón, non sei, me parece que a visita me pareceu mal, vou dicir mal, porque non lle vin nada positivo, exacerbar un posicionamento, entendo, a ver, vou empezar por decir que respeto moitísimo as religións, e vou dicir que incluso todas, con matices, pero bueno, quero dicir, entendo o sentimento religioso, entendo quen crea, entendo que incluso crean as institucións que soportan a religión, pero hai cousas que me superan, e a súa, este tour, porque para mí foi un tour, casi como dun artista, que encima veña a decir... Dun influencer. Sí, algo así. Pero dun influencer flojito, que non se molla no que ten que mollarse, mollase, non sei, un tour. Para mí foi un tour, me pareceu mal que se meteran cousas que non ten que meterse, e sobre o que sí ten que posicionarse non abre a boca, é un silencio aplastante, e que nos diga como temos que vivir o resto, non. Ocúpate do teu, opina sobre o teu, toma accións no que tes que tomalas, no teu ámbito de acción, e non fai. Eu creo que de todas as visitas que se produciron por os últimos papas ao Estado español, eu creo que o que é rechamante no sentido negativo, que eu tamén comparto co que acaba de dicir Ana, é que é moi difícil entender que cando aparencialmente hai un goberno e hai un Estado que tende máis a desligar o papel da Igrexa como influinte na política e tal, a ser a confesional na práctica, nese momento en que parece que deberíamos de ser máis a confesionais, convertímonos, o derroche nese tour que se está comentando, ese derroche de medios, de posta a disposición de medios públicos, dos medios de comunicación privados e públicos todos ao servizo da causa, é realmente alucinante e eu creo que indica unha deriva moi perigosa, non? Porque iso significa que o que se está dicindo, en teoría, que estamos tendendo a posicións máis de respeto, pero que cada un atendo ao seu, pois non se está dando, non? E eu creo que só cabe entender, unha das conclusións que quitei, a mellor estou equivocado tamén nesto, pero que o feito de volcarse tanto o goberno do Estado na visita, porque non olvidemos que Pedro Sánchez marchou a preparar a visita antes, e eu creo que sería o único no que sería comprensible, é dicir, que o PSOE tamén utilizou, o goberno intentou utilizar isto como bandeira de enganche, nun momento en que sabe que, como no discurso do Papa, algunhas críticas daquela maneira foron para o que está pasando no mundo e tal, pois voume unir a todo isto. Pero claro, no outro lado da balanza está, nunca se producira, con gobernos que houbo de todos os signos e tal, nunca se producira o que se produciu outro día no Congreso dos Diputados, claro. É dicir, que iso xa foi entrar na soberanía popular e irnos ali a tirar das orellas, no, para empezar, tirarlle das orellas ao goberno. O sea, un goberno e un Congreso dos Diputados que ten autonomía, que é xenuíno para dotar leis as que queira, sempre cando teña as maiorías democráticas para facelo, e está reñindo, está dicindo que non ao aborto, está dicindo que non ao papel das mulleres, está dicindo que non a quitar a merda que hai con todo o tema dos abusos da Igrexa, e aplaudimos e se pelexan por ir aos funerais. Eu non o entendín, é dicir, eu creo que Pero dixo eso no Congreso, protestou polo papel do goberno no tema dos abusos da Igrexa. Bueno, pero non o... Bueno, pero... Bueno,
Sí, pero Silencio. silencio, pero O silencio tamén é unha claro, posición. pero e despois Anxios nos comentarios que fixo, Mm. el aceptou reunirse con unha das asociacións que estaba patado e eu É escoitei, privado. claro, Con los e eu escoitei ao buenos, con portavoz los los buenos, buenos. las buenos. víctimas claro, buenas. e eu escoitei a un portavoz dunha asociación que era a que máis casos Sí. tiña tal, que é a que Mm. estuvo facendo tal, E a que traballou co a co ver, goberno. todo o que poida decir eu se queda moi suave co que co que dixo dixo. el. Pero non se, eso, serían as víctimas rabiosas. Claro, Entón xa, claro. esas non lle interesan. A ver, As vítimas incómodas, claro. porque protestan. Mm. Pero son as que participaron activamente e poñeron unha solución. Quero decir, Efectivamente. realmente... Entón- As que puxeron no debate público Claro. o tema. puxeron É dicir, o debate e traballaron na claro, solución. Ollo, serían me as, parece... serían lóxicamente as que se terían que sentar Sí, nesa sí. mesa, entendo eu. Tamén. Como se senta nun conflito, pois se senta a patronal e máis os Claro. sindicatos, pero non colles a un señor que está traballando ali. Elixen con quen Claro, sentarse. elixen claro. os dóciles, os Claro. que non arman escándalo. De Que é o todo- que lle gusta a igrexa, non armar escándalo, non armar Claro, escándalo. de todas as maneiras, como síntoma, eu penso que un síntoma, Sí. vamos, luz vermella, pero vamos, reventando, e depois, claro, o feito curioso de que se quixera convertir en noticia negativa de falta de respeto o feito de que houbera dous grupos que non asistiron aí, que foi o BNG e Podemos, non? Que é alucinante. E cháme moitísimo máis atención que certo medio de comunicación que ten 3 siglas, LVG, fixo unha enquisa que se ocultou. Paréceche ben Paréceche que... ben, a última vez que visitei a enquisa antes de que ocultaran, daba, e non é baladí, porque aí xa sabemos que escribe todo o mundo, aparte de algunhas máquinas que votan por nós tamén. Pois estaba favorable a decir que compartía máis a posición de que non asistir ali por coherencia, non? É dicir, por coherencia. A pregunta era tan sinxel, desapareceu a enquisa, non? Con o cal, é indicativo, e remato, é indicativo de que a sociedade vai por un lado, e neste caso, eu penso que tanto o propio goberno na utilización que fixo, como os que se pelexaron e rabuñaron por estar dándolle a man, os bicos ou o que fora, a este home, pois se equivocaron total e absolutamente. E ademais que marca unha lina para min perigosa en algo que se albiscaba de que podía darse, revisión do concordato, non sei que, non sei quanto, tal, patrimonio, os bens inmatriculados. Que nadie entra aí. Eu que, por certo, e aproveito para decir, é a primeira vez que entrei, pódese consultar, eso vas a internet, e hai un listado por concellos. Eu alucinei no meu concello. Cando empecé a ver, porque eu pensei que nada máis que tiñan as igrexas. No. Horta en tal, finca en tal. Calquer cousa que non tuvera un dono posto en... Sí, ou que tuvera un dono e que conseguiran que o dono... No, pero que hai moitísimas, sobre todo nas aldeas, en todos sitios hai fincas, que non aparecen os donos de moitos, eles saben, Sí. eles son os que saben todo, porque teñen as confesións, No, e teñen porque as parroquias, eles saben No, é todo. porque na época de Rajoy foi cando fixeron as inmatriculacións. Chegaron De ali, Aznar. isto é noso. De Aznar. Bueno, De sí, Aznar, sí. sí. Non sei, foi Aznar. Pero bueno, igual, o tema é que as cousas do alma son infinitas, non entendes? Bueno, Eles non señor. teñen que demostrar nada, porque o alma non ten... Bueno, non pasamos ten ao tema do forma, fútbol non xa. ten nada. Pasamos Pero ao do o fútbol. alma, a ver, as que cousas da ainda non alma metí e as cousas baza, da o religión teñen que atinguir a quen sigue esa religión. Pero claro, Calqueira. claro. Quero decir, Que a mí non me as obrigan, cousas do alma non obríganos deberían a de ser eles. públicas. No, efectivamente. Debería ser unha cousa privada. A Outra ver. cousa é recibilo como xefe de Estado que o é. A ver, Bueno, pero sí, bueno, espera un bueno, momento. aí tamén Espera un momento, Ana. Dun estado Si que... Sí, A ver, Sí. a min o que me chamou a atención, eu penso que tanto el como os que o recibiron non son tan imbéciles para non entender que hai unha cousa é, lo recibimos como jefe de Estado, ok, vale, un estado de 5 estado daquela maneira, daquela maneira, Hai eleccións aí, os votos, vale. non vota ninguén. Bueno, de estado autoritario. É un estadio divino, Vale. divino tinto. E outra cousa é como líder religioso moral de Claro. millóns de persoas, vale. Pero entón, haberá espazos para que ti fales como líder espiritual, aí digo que queiras, non? Contra o aborto, a favor da humanidade empobrecida aos emigrantes, tal, o que ti queiras, tes dereito, eres o líder, vale.
Pero outra cousa é entras no pazo da soberanía nacional e aí tes que ser xefe de Estado. Entón, fálame Do das, concordato, do acordo concordato, dos fálame malos de tra- por que sí. non pagades impostos aquí, Por exemplo. fálame de cousas que de temas de xefe de Estado, de cousas importantes. Fálame dos abusos que a institución que ti presides cometeu contra cidadáns aos que nós representamos. Imos falar deso. Pero nada, non, foi unha cousa de a ver quen era máis coleguita do Papa. E a min iso paréceme indignante, absolutamente. E que el se preste a eso tamén, me parece indignante. Sí, A él interesa. no, a él interesa, no sí, sé. a todos nos interesa, pero si él de verdade é unha persoa seria, un líder serio, pois non debería de permitilo. No, é que é así. Así Sí. é desde o noso punto de vista, pero No. tú quere que- oiches falar da infalibilidade do Papa, pois o creen e o asumen, e como asumen, podo decir, Non é creo. como a xente maior que di, aí eu son vello, podo decir o que queira, non? A máis maior que nós, que din así, además, pois eles igual. E realmente eu creo que seña incapaz de disociar na súa cabeza que as dúas cousas. Aí non sei Me quen... permitides Salvo cando falar, quere. Sí. Claro. me permitides Sí. falar Emilio, tes a un par de palabra. minutos Sí, sí. vos falache desde todos os temas espirituales e políticos, eu vos falar das cousas materiais, Aí, que son canto nos costou. as importantes. Está este ano volve a batir récords a recaudación por IRPF para a Iglesia. Isto é o que realmente hai detrás de todo isto, un marketing que dá resultados cojonudos. Non solamente reciben pasta a mansalva, sino que deberían decir, coño, si cada vez a Iglesia recibe máis diñeiro, vamos recortarlle as aportacións públicas para ir compensando algo. Pois non, as aportacións públicas tamén van a máis. Se paga os curas nos hospitais, No exército, nos colexios, en todo. en todos lados. En todas as reunións que consideran os políticos que son de certa importancia, quen están sempre? Políticos, militares, Iglesia. Que pinta a Iglesia? Falades de temas políticos. Máis política que eso, veña o Papa ou non veña o Papa, eles están en todos os actos públicos que se fan. Así que de Estado a confesional absolutamente nada. Home, é claro que están moitísimo máis nos actos que organiza a dereita que nos actos que organiza a chamada esquerda. Pero o tema funciona así e funciona sempre. O tema dos abusos, pero vamos a ver, vos dades conta de que a Iglesia nunca fixo o máis leve movimento por aclarar o caso da rapaza aquela que desapareceu no Vaticano. Hai un porrón de anos, se sabe máis ou menos o que era para uso e disfrute seguramente de parte de tal, aquelo quedou e non se volveu a falar. Así que van falar dos casos de pederastía de aquí, de non sei que, solo aquelo que non lles queda máis remedio, pero depois tomar medidas. Se quitaron os obispos que están todos os días dando a vara dicindo unhas barbaridades que eso non ten pés ni cabeza. Rouco Varela sigue mandando no tema, pois seguramente. En fin, o sea que non que máis dá que o reciban no Parlamento, que non sei que. Parece claro que esta visita, home, eu me imagino que se fixo coincidir xusto cando iba a empezar o Mundial, co cal teñen un fin de curso político pois relativamente tranquilo, non? Pero os suíces están encargando de non darlles tanto respiro, pero realmente é así, teñen casi un mes ou sin casi máis dun mes que a xente está ocupada noutras cousas. Entón, o tema da Iglesia é que canta xente do PSOE hai no Opus, a parte da dereita, entón é que están metidos en todo, absolutamente en todo, no mundo militar, no mundo civil,
Entonces non é unha cousa espiritual, que era o que debía ser, sino que é unha cousa política, absolutamente política, e que xa vedes que participan absolutamente en todas as decisións que se toman neste país. Claro, o que pasa é que eu creo que no trasfondo de todo isto tamén está cal é neste momento a situación da Igrexa Católica, non? A nivel do que son os crentes, os practicantes, mesmo de todo ese corpo, cando leemos aí que hai cregos que levan 7 ou 8 parroquias ao mesmo tempo, hai unha crise de fe, non? E eu creo que aquí hai un tema fundamental que é a batalla da mensaxe, a batalla da comunicación. Eu creo que a Igrexa en este aspecto foi moi intelixente porque aproveitou todo isto para resignificar todo o seu papel aquí, non? É evidente que aquí, en lugar de que marca os criterios para que o Papa, como representante dunha das igrexas, poida visitar un Estado, que eso se podería dar pois desta ou de outra igrexa, en lugar de marcar, é a igrexa que marca todo eso, e ademais quen obriga, quen leva a rastro a posición de quen non debería de estar ali. Eu leí hai pouco no medio de comunicación, aos 2 ou 3 días, porque lle preguntaban a un creo que era que era o representante de, como se chama, Europa Laica, e preguntábanlle sobre o tema de que nada máis que houbera 2 organizacións políticas que rexeitaran ir, e se ele entendía que era que ele decía, claro, eso indica tamén o despiste que ten a esquerda, porque unha cousa é que a esquerda saiba que a Igrexa pode entrar, é dicir, que hai militantes, como en todos os partidos hai militantes que seguramente son católicos e outros que son ateos, ou que somos ateos, non? Entón, pretender, desde o punto de vista dunha organización política, intentar pescar, decir, vou aproveitar que o Papa fala da guerra e tal, porque como eu tamén estou en contra da guerra, que eu creo que é o que fixo só, aproveitar todo isto, é dicir, Pedro Sánchez, xa o dixen antes, foi a preparar todo isto, e no momento en que ele se encontrou acollido, dice, pero vou salir aquí. De monaguillo. Claro, bueno, na práctica é así, non, de monaguillos foron outros, que ni siquiera eran presidentes do goberno do Estado, que o que pintaban. Eso sí que ir de monaguillo no peor sentido da palabra. E por favor, un respeto que eu fui 7 anos monaguillo, pero bueno. Xa se nota. Sí, pero quero decir, a onde iba eu? Eu creo que se equivocou a esquerda porque pensar, os que foron ali, se equivocaron rotundamente porque a esquerda ten o seu ADN. E pensar que ahora tes que entrar aí, outra cousa ser respetuoso, son o máis respetuoso. A mí non me molesta que viñera o Papa a visitar o Estado español, como se quere ir a Ares. Vamos, non sei, dame igual, non? Pero o que non se pode facer é que de repente convirtamos eso e o mismo presidente da Asociación Europa Laica decía que o gol que lle meteu, e a máis o decía así gráficamente, que o golazo que lle metera era que conseguira que se vira novamente un Estado monárquico católico total, como foi sempre, non? Entón, eu sempre digo, aí o que quedou é a mensaxe dun Papa que quere dar unha apariencia do que era Francisco, de aperturismo, cando en realidad o que mantén é a filosofía que tiña Ratzinger. Claro, Porque deso partín eu, exactamente, sí, eso pero eu é. tardei tempo. Estabas en outro mundo, non te enteraches do que decía. Claro, que en realidade é a mesma mensaxe de sempre. A Iglesia é eso, é unha corrección. O Papa Paco era moi simpático, era argentino, que íanos moi ben, pero... Hai eleccións. E nos concilios falan de que liña política vai levar a Iglesia, non sei que, tal. Non falan de quen van poñer para que as cousas sigan. Pero bueno, revisión do concordato. A curia de que manda na Iglesia, non sei se chaman curia, creo que sí. Sí. Ven sendo como a COE. As mulleres están para adornar nada máis, o sea, o mundo está así repartido. No, peor, na igrexa non están para adornar, tampouco porque é pecado, están para cociñar e para limpar, para limparles a toda esta xente aos curas, se xan prelados ou da máis baixa bueno, tanto como estopa, da máis baixa, do máis baixo escalafón para de criadas. Eles entenden eso. As mulleres son as criadas. Me gustaría deixar unha conclusión antes de cambiar de tema. Que deberían
os representantes máximos de todas as religións, por menos das religións importantes, os musulmáns, os judeos, os católicos, darse unha volta polos conflitos internacionais que hai. Darse unha volta por Gaza, pero entrar en Gaza, a ver si consiguen facer cousas, ou en Ucrania, ou en Chad, ou en Congo, ou en non sei que, aí se estaría vendo que realmente pintan algo. Queremos ver o Papa nunha flotilla, Na por flotilla exemplo. esa de... Sí, o que pasa é que en moitos casos non aparecen por aí Sería creíble. porque están Por detrás. exactamente. A eso me refiro, que esa Claro, sería a claro. Hai algúns que están claramente claro, por diante, hombre, porque es que- Israel Pois aí está o tema. no Estado Islámico e como é tamén, a ver, quero Bueno, decir, pero é que- Eso sería de verdade un bon exemplo práctico de amor Claro, ao próximo. Bueno, eu digo, dentro de 3 anos, Ao próximo, non ao próximo. É o mismo. dentro de, No, digo que eles é ao que está máis cerca para non ter que andar moito por aí tampouco. dentro de 3 anos se cumple 50 da firma do concordato. sí. Bueno, pero non o renovaron aí atrás hai pouco. É igual. O O renovaron. renovaron hai pero pouco. Sí, pero non o reformaron. No, renovaron No, a mellor aí. Claro, exactamente. Entón, claro, medio foi século, o bolaño que transición este a firmar, fixemos aquí, que fixemos unha constitución que dice que o Estado é confesional, e hai un concordato que permite que acaba de pasar o que acaba de pasar, donde nos postramos de pés a cabeza con tal durante unha semana, que nos agobiaron, porque ao final nos agobiaron, creo que se pasa unha semana máis, acaba todo Dios sendo ateo. Todo Dios sendo ateo. Cuidado. Dicía outro Son día... cousas de diario, como a Poñía educación, que na están prensa eles outro aí día detrás. que en Madrid cada 5 días se abre unha iglesia evangélica ou bíblica, ou cada 5 días. Xente que aporta pasta aí a mansalva, teñen que colabora todo o mundo con pasta a mansalva. Canta xente se está forrando, cantos pastores destes, cantas Pero mira, organizacións... Emilio, cada Perdona. un que dé diñeiro Claro. para o que queira, No pero me que a refiro a Igrexa eso. Católica estámola subvencionando todos e eu non teño maior Claro. interese. Aí está, que os evangélicos poñen diñeiro para abrir igrexas, o eso. No, eu non me Isto- refería a eso, me Pois, refería é a que que ese sí. diñeiro acaba pagando organizacións como Hazte Oír, abogados cristianos, non sei que, que ainda encima se subvencionan con cartos públicos. A eso me refería. Que o carto vai sempre na mesma dirección. Pero ti que estás insinuando? Que hazte oír abogados cristianos e tal saen do mundo evangélico? Non ou dixen do... evangélico, dixen Ah. iglesias Porque eu penso que máis ben iglesias sai do bíblicas, mundo iglesias... católico, ultracatólico. Dame esa Ti crees que hai impresión. moita diferencia? Non creo. Non hai diferencia. No. Non hai. Bueno, a Seguimos ver, para que queredes? diante. Cal queredes agora? Mundial de fútbol ou Sí. acordo de paz? Mundial de paz? fútbol, mundial de O acordo. fútbol, home. Algo máis distendido. Bueno, Eu vou decir, distendido- como dixo outro día alguén, pero vos as mulleres sabedes de fútbol tamén. Ah, Non foi Vaya, o- bo principio, non foi caramba, Emilio. o que o dixo outro día nunha roda de prensa. que Non o vou dixo- falar de fútbol, vou Ah. falar de todo o que hai ao redor do fútbol. o fútbol é o de menos no É fútbol. de menos, sí, realmente é sorprendente, Ah, pero bueno, estáse vendo claro. que é o de menos, é o de menos. Así que, é o por de lo tanto, menos. podemos opinar, a que si, Sí. Ana? Me sorprende, por exemplo, a actitude de quen está sendo maltratado como Estado, como selección, como grupo de personas, maltratado, e sigue aí. Non o podo entender. Claro. Irán. Irán, Senegal, me marcho. No, Uruguai, non sei que, que hai un Calqueira, montón de... realmente, sí, claro. que os xornalistas pregunten en castelán e digan, non, aquí non sei. Exactamente. Pois non entendo. Hai cousas que me costa, o sea, Bueno, non sei se entran dentro do racional Mira de ou non. unha cousa, o tema do uso do castelán e tal. A ver, se o partido se fai en Madrid, e eu lle pregunto a un galego, en galego ármase Eu creo que era xa un problema. Sí. No, que va. Sigue armando Bueno, problemas. Sí. cos Entón, partidos por que reclamo, dos retransmiten- eu mesmos reclamo que non mismo. Os dos partidos que mesmos retransmite a Liga é posible que sí. dos mesmos que non Sí, seguramente. entenden que se poida utilizar outras linguas dentro do Estado español que non sexan o castelán,
pois escandalízanse porque en Estados Unidos No, pero que en non poden México, están en México, e en Os- México os hai faz en unha México, roda no, de prensa claro, e non podes preguntar. Non porque entendo. se considera que o inglés é a lingua Claro, son que linguas falan de segunda, todos, igual que a claro, nosa ou é en outros marcos. claro, o español Pero aí vou nese, reclamar o nese mismo, para ámbito é unha miña en lingua outros minorizada. Non hai linguas de segunda. Por moitos 500 millóns ou 600 ou 1500 que teñan, é unha lingua minorizada aí neses contextos. Que a mí non me parece ben, pero que os mesmos que Protestar nun defenden sitio, pero non. a hexemonía Bueno, neste caso do protestei eu, español, que protesto o mismo para o meu tamén, aí e o está. pido en outros Vale, niveles. Pero bueno, pareceme ben, sí que coherente. se acaso ese será o menos dos temas. O menor, a mellor é no, a ver, non é un tema menor, pero o mellor coa situación que están vivindo algunhas eleccións, eu non sei, es que realmente non acabo de entender. Compensa tanto estar aí, este maltrato a todo a un símbolo, para mí non é, a mí a selección, pero a ver, realmente O fútbol é unha religión. é unha Compensa religión, a nivel exactamente. publicitario. De verdade que sí? Ti crees que sí? A Irán compensa e a Sí, nivel sí, publicitario sí, están sí. aí falando Supoño que de sí. Irán e do maltratados que son injustamente. Bueno, desde injustamente non os medios non falan moito de que sea Injusto, tan non. injusto. De A É feito, que lectura- non fai falta que os medios digan que sexa injusto, é que se ve. É que é un tratamento tan desproporcionadamente injusto. Unha vez que admites que Irán vai xogar nese mundial, pois terá que ser As tratado mismas exactamente igual, condicións, exactamente nas igual. mesmas condicións que os demais. Pero E todo o mundo ve normal. se non é, a min, O ben a normal. min non me ten que decir nin a pero ABC é nin que el non mundo hai que é mismas injusto ou condicións. non, porque será o vestín, non? Hai, mira, o tema de eso, de que xa non querían que Irán estuvera en Estados Unidos, sino que fora a xogar a México. A FIFA dixo que non podía ser, porque claro, porque lles daba moito lío desorganizalo, pero non porque tuveran o máis mínimo interés. Senegal non pode levar os seus iareiros, Irak non pode levar os seus iareiros. Un árbitro que foi o mellor árbitro de África que iba a arbitrar no Mundial, Estados Unidos non lle deu o pasaporte, non o deixou entrar. A outros, algún dos xogadores tampouco o deixaron entrar. Algún dos xogadores o deixaron entrar depois de 9 horas de interrogatorio. A selección de Uruguai, todos en pé, cacheando os portoroles con casco, non sei que, con casa antidroga, non sei, o sea, Estados Unidos é unha cárcel, para os estadounidenses e máis pos de fora, sobre todo pos de fora, claro, pero os de dentro están igual de presos. E ainda por riba está financiada, patrocinada, iba a decir aplaudida, pero sí, pola FIFA, o sea que, porque detrás o único que lles importa a cantidade de cartos que hai detrás de todo isto. Acaban de poñer, bueno, dixeron, as entradas da final, outro día viña na Voz de Galicia, que vale, o sea, unha entrada para a final é como comprar 14 pisos en Coruña. A entrada máis barata me parece que son 80.000 euros, o sea, unhas O cousas... dicía a presidenta de México, A Xenbao, que, estas. sí, que decía, é imposible que unha entrada para... A FIFA Claro, ten moito claro. que reflexionar. A ver, o fútbol hai moito tempo que non é un exemplo para nada. En ningún aspecto. Está apoyando réximenes absolutamente antidemocráticos, solo movido por cartos, porque ir facer competicións a determinado sitio onde non se garantiza ningún dereito fundamental, donde o trato ás mulleres é como é. A ver, realmente, es que non ten sentido, é moitísimas Pero as é cousas como que... se o fútbol estivera por encima de todo, como se eles non lles afectara. O fútbol hai É moito o tempo típico- que non é un deporte. Moitísimo. Sí, Bueno, non é. non é un deporte. Eu confeso que a min desde ese momento, xusto, nunca me gustou moito, pero aí houve unha fase aí 20 e pico de anos que foi cando empezou a convertirse neste gran negocio que ademais fomenta o peor de nós, porque Sí. en lugar de fomentar valores de Sí. deportividade, de colectividade e tal, fomenta o peor, competitividade, xenreira, mala educación, tremendo. Pois eu outro día, intencionadamente, escoitei, estaba na radio, non estaba na televisión, escoitei
por un certo morbo, pero por algo máis. Escoitei o partido onde xogou a selección española contra Cabo Verde. Escoitei no de pé a pá, non? Bueno, eu alucinaba, o sea, Está convertíndose, Manolito. no, se tuvera alguén ao meu lado seguramente estaría petando encima da mesa. Tiñades que como os comentaristas no puede ser, falta media hora, pero la selección marcará. O sea, con argumentos que no fondo eran argumentos de carácter. Estos negritos que vienen a jugar aquí, Dios mío querido, falaban de, sí, bueno, es que claro, Cabo Verde en esto de fútbol de calle, porque corren mucho por las calles, o sea, unhas cousas, decías, pero ti como podes estar con un micrófono retransmitindo todo isto, non? Entón, eso era unha cousa tremenda, non? Que dixen eu, claro, como me vai gustar a fútbol a mí? Eu non estou escoitando fútbol. Claro, depois ao final, conclusión, dice, bueno, algo pasou en la selección española, pasou que, entre outras cousas, ti durante 90 minutos demostrache que eres un incompetente. Entón, é que estuveches dando argumentos de carácter racista, de carácter antihumano, tremendo. O sea, eu non salía á rúa porque non tiña a bandeira de Cabo Verde, que se non salía, non? E depois decían, claro, en Burela, non me extraña, claro, dicen, me vou a Burela, que me leva 2 horas, pero vou ali, e o celebro. Bueno, coñas aparte, eu creo que efectivamente o problema é que a FIFA é un gran negocio que move miles de millóns de euros de intereses que despois van a outros conflitos que xa van máis alá do fútbol, o sea, elecciones en el Real Madrid, non sei que. Que é isto? No, pero non é a Que FIFA, ten eso de non son solamente os organismos oficiais, FIFA, UEFA, non é solamente. Vos dades conta de que están facendo negocio, hai xente que está facendo negocio con nenos de 5 anos, de 6 anos, están fichando a nenos de 5, 6 anos, e tal. Que iso é alucinante, Eso é o máis parecido, home, iba a decir, non, a comparación non a fago porque non vale a pena. Pero digo que eso é unha certa explotación infantil. Porque como vas a contratar nenos dese? Pero, claro, os pais lles interesa os clubes, porque depois se ese neno vai subindo, van chupando, todo o mundo vai chupando cartos, se chega a ser algo, que é moi difícil porque no fútbol practican no mundo millóns de persoas e chegan a vivir realmente do fútbol menos futbolistas que xente por fora. Vive moita máis xente por fora que os de dentro. E manterse é máis difícil todavía. Pero claro que é un grandísimo negocio. Por eso os estadios collen 70.000 persoas, 80.000 persoas, 100.000 persoas. O balonmano é impensable porque para que haxa 1.000 persoas nun pabellón, pois xa é moito. O baloncesto, que botalle os máis grandes, non sei cantos ten, que botalle 20.000, pero non hai comparación. Son cousas que é un deporte que se dá en meter moitísima xente, claro. Bueno, claro. Eu creo que o tiro ao pichón tamén é un deporte. Sí. Claro, que hai a billarda hai cousas que non teñen nome, que se chamen deportes, pero é o que hai. En todo caso, eu volvendo ao que comentaba antes, Ana, sí que creo que botas en falta ata onde chegou, bueno, o árbitro este que non deixaron entrar xa, bueno, a selección de Irán xoga e ten que ir a dormir a México. Claro. Por eso digo. Claro, es que é unha cousa... Onte viña que E iso vai máis alá do maltrato. Onte viña que a FIFA lles garantizou que non tiñan que irse despois do partido, senón que podían irse ao día seguinte. Menos mal. No, pero nin eso. Meten no cárcere. En canto acabaron fuera, o sea, acabaron o partido e volta para México outra vez. No carceresa rodeado de cocodrilos. Claro, e a mí viñaseme á mente o tema de Eurovisión, non? De momento nos meteron, pero ainda non se foi. Claro. Que pasaría se de repente na FIFA alguén petara encima da mesa e decía: señoras e señores, a isto hai que darlle unha volta, non pode ser. O sea, que xoguen en igualdade de condicións, e aquí non pode haber ese filtro tal. E ese filtro, claro, o marcan en Estados Unidos porque en Estados Unidos está pasando o que está pasando. Claro. E no resto do mundo non hai ninguén, como decía Ana, que pete aí que diga: mira, sabedes que vos digo? Ala, arrañala. Aí está. É que non hai ninguén. Claro. O problema é que non hai ninguén. Canadá
non deixou entrar a un xogador, non me lembro de que selección, porque tiña de Senegal, me parece tamén, ou de Congo, non sei, porque tiña causas penales por violación ou non sei que tal. Pero eso xa non tiña que esperar a que fora o país de turno quen tomara medidas, a propia FIFA tiña que estar tomando medidas sobre esos Claro, casos. cariño, pero entón non podería ir... Pero- non digo nomes, verdad? mitade, Non digo a nomes, mitade, para claro, os tedes todos en A min mente. hai Esa é outra. unha cousa que me preocupa, que o comento na casa, tal, que vexo fútbol femenino, pero cada vez é máis parecido ao fútbol masculino. O sea, hai algo que o conseguir que as mulleres xoguen ao fútbol, que, bueno, conseguir, que volver a poñerse En valor, sí. de moda que as mulleres xoguen ao fútbol, cando aquí xa se fixo hai un porrón de anos, me dá a impresión de que tiña que ter outro tipo de... Non Están sei, igualando que non... o malo, o que non se Claro, debe claro. escoller É que de eso o que vexo modelo... de moitísimas partes ser. do feminismo que consiste en parecerse aos homes, non? Non debería ser así. Bueno, eu aí creo que quen controla é a propia federación ou a propia... O sea, quero dicir... Non Bueno. creo que as xogadoras poidan escoller No. nin... Bueno, pero as xogadoras xa xa empezan a estar O mellor os equipos, sí. Bueno, E de feito xa hai como unha selección, as que son máis, Claro. entre comillas, problemáticas ou as que Que xa non expoñen volven. Sí, abusos e tal, a esas xa estuveron, as sí, depuran. Aí, Entón chegan cando foi- aí as que entran polo aro. cando foi o caso de Jenny Hermoso, eu creo que xa aí xa vimos como estaba o Claro. termómetro. Claro. Bueno, pero É Jenny dicir, Hermoso pois- foron Bueno, pero 7 ou 8, Bueno, non pero- que non volveron. sí, bueno, a pero xogar. despois que eso quedou aí, como houve suicio, non sei que, pero aproveitar todo eso, é dicir, aproveitar que a muller poida ocupar un papel igual cos homes, pero aproveitalo tamén para que eso cree un cambio. Diferencias. Claro, non se trata de que todos Por poidamos eso- darlle patadas a un balón. Por eso digo, Trátase que de debería que haber rompamos diferencia. tamén esquemas Home, de igual comunicación. hai menos paos, igual hai menos contacto físico forte, eso pode ser, non o sei. Pero, bueno, non o sei, non é moi claro tampouco. Pero debería de exixirse ter non solamente os soldos, que cada vez están mellor, pero o nivel de publicidade ao redor do mundo femenino para que os estadios teñan máis xentros, porque non vexo partidos da selección, non sei que, e se hai 300 persoas ali xa hai moitos, e que a nivel de publicidade, os horarios en que se poñen os partidos femeninos non son iguales que os dos homes, en fin, hai... Non se valoran os éxitos Claro, igual, claro, non se claro, valora a claro, participación no, igual, absolutamente non hai nada, apoio. no. O sea, sí, realmente... Sin embargo, é curioso, porque cada vez hai máis mulleres no fútbol masculino, como espectadoras. Eu que vou a ver os partidos, cada vez hai máis mulleres, pero a máis con moito aumento. E, sin embargo, depois no fútbol femenino non pasa, non? É unha cousa... Bueno, pero porque o fútbol está masculinizado, eu creo que se aceptou o tema das mulleres por aquelo de que, bueno, vamos a deixar, pero non houve un cambio que levar ao que dis ti, non entendes? O sea, a mí o que me preocupa é, eu sempre digo, cando unha nai ou un pai mandan a nena ou o neno ao fútbol, para que o mandan aí? Bueno, en principio era porque era unha guardería, eso. Claro, bien. Pero despois cal é a aspiración que teñen? Que xogue ben, porque eu, por exemplo, aos últimos partidos que fora, hai xa máis anos que veía ese ambiente que, a ver, dalle, quero dicir, que valores fomentas aí? Pois é o que estou dicindo. E depois cativos que se empezan a decir, bueno, que a ilusión deles é ser futbolista. Pero vos dades conta de que Vivir deso e tal. hai unha hasta non sei hasta que idade, hasta os 12 anos, hasta non sei hasta que idade, hasta cadetes, me parece, ou infantil, que poden xogar nenos e nenas no mismo equipo, non? Claro, pero que pasa? Non hai vestuarios diferenciados en todos os lados, nin, o sea, as infraestructuras non existen para todo ese mundo. E depois me parece que a partir dos 12 anos xa non poden, o sea, cando chega a adolescencia, máis ou menos, xa non poden xogar xuntos. Bueno, pois sería unha das formas de que as mulleres collan máis nivel. Claro, se participa todo o mundo no mismo equipo, os niveles tenden a igualarse.
Si ti diferencias a partir de certa edad, a progresión é diferente. Non é igual, non? Eu que vin partidos de nenos onde xogan nenas e son tan boas ou mellores as nenas que os nenos, pero claro, chega un momento que se non teñen os mismos medios técnicos cando suben de edad, as diferencias son notorias en moitos aspectos. A ver, sabes claro. cal é a diferencia? Perdón, Que hai sí que o moita sei, máis sí que o pasta no fútbol masculino que feminino. Coño, que Os eu nenos sei, porque pero queren bueno. ser futbolistas, porque se triunfan van gañar moito diñeiro. As nenas van gañar moito diñeiro? Non. Non. Aí xa está, listo. Acabouse. Agora hai mulleres que gañan diñeiro, claro, pero poucos, Non, poucos. nin punto de comparación. Bueno, de todas as maneiras, volvendo ao punto cero, efectivamente, que deporte che gusta o fútbol? Non. O fútbol pode gustarche porque, bueno, e como ahora se está convertindo tamén o mundo da música en certos aspectos con todo un tema de imaxe, de luces, colores, moita xente, toda a historia, non? Claro, os macroconcertos. Entón, Manolito, eu xoguei non habitualmente, pero, bueno, a ver, deixei de xogar, o último partido xoguei con 40 anos. Xoguei antes nos veteranos da Astano, ganaste de non, sorpresa. pero che digo que hai no fútbol ten algo pos que nos gusta que o que non máis nos gustaba era, por lo menos no meu caso, xogar, non velo, xogar. Ainda ahora me leva a vida cando vexo que o césped está ben, ainda me leva a vida Sí, agora. pero tranquilo. Non estás Pero para digo esas que, cousas. pero como é posible que guste algo no que si chove te estás mollando, se hai lama te estás poñendo como... Pois ten algo que gusta, non se sabe o porqué, non sei se é o Porque traballo en equipo. estás A beleza dos compartindo un deportes balón, en sí non estás é compartindo un indiscutible. balón, Claro. pasando ben. Eso, e compartes, Eso e está compartes bien, eu os hasta aí éxitos, chego. as Pero digo derrotas, eu, todo. que che guste cando está chovendo, ventando, eso é Claro. algo O exercicio físico Claro, da sí, xente. a dopamina ou non sei Como que, cando éramos pequenos e pequenas que nos gustaba meternos nas pozas cando chovía. Sí. de cabeza. No. Bueno, vale. Avanzamos logo. Sí, veña. Xa só nos queda a guerra. Un tema Bueno, nos aí queda a guerra, xeriño. nos queda... Vaya frases. Verdade. Só nos queda a Só nos guerra. queda a guerra. Eso decía Trump cando empezou hai 4 meses. Bueno, ahora metémonos nunha guerra, Pero vamos a realmente gañala. o que decía é que non non va- iba a Sí, que iba a acabar con sí. todas as Non guerras, que vamos non chegar iba a a abrir folga do ningún. metal, me É parece. igual. Vai O ser que tratamos non. outro día. Que Sí, seguro. porque non acaba ainda agora. Aquí. Veña. A ver que? Nada, non, a min pareceme todo unha Home, isto... unha comedia. según os medios, Unha traxicomedia. acaba de firmar Trump máis menos ou incluso peor co que firmou Menos, Obama menos. Sí. hai uns... Pois isto non se trata de darlle a razón a Irán Si, e ademais- dun acordo para... Ademais non va, nin uns nin outros van Oh, facer nin caso do Claro, que eso vai durar firmaron. 4 días, sobre mollado. todo porque Que os se conseguiu xudeus... que 40 e pico grandes petroleros ganen unha pasta gansa. Claro. Algo así era o número, non sei. Sí. Leín os grandes titulares, perdonade, porque xa son cousas que ao final que amargan. No, pero Porque unha morren pasta... miles de persoas para que 47 ou 50 grandes señores do petróleo non sei, non teñan, non haxa nin capacidade para contar Sí. o que van gañar. Ademais Non entendamos a cifra. Teño dato aquí. Tes o dato. Dice, según Oxfam, Intermón monitorou o aumento de riqueza dos empresarios da enerxía e das cifras dan verdadeiro vértigo. Según a organización, Oxfam, 41.000 millonarios da enerxía dos países do G7, Alemania, Canadá, Francia, Italia, Xapón e Reino Unido, aumentaran a súa riqueza en 23.500 millóns de dólares desde que comezou a guerra. Pataca miúda, que Pero decía esos do son- fútbol de Compostela, Eses non? son os da Pataca enerxía, miúda. os da enerxía, Sí, simplemente, non? Sí, E os das armas, e os claro. Bueno, e É un todo negocio, isto... as guerras sempre foron un negocio. Claro, e depois a segunda parte, que é outra cara, é o aumento que se produce nos combustibles, o impacto que tuvo para os países máis pobres no tema pois de alimentos, no tema de enerxía, no tema de fertilizantes, etcétera, etcétera, que vai supoñer que isto non se poida recuperar ata dentro de, no mellor dos casos, ata dentro de 10 anos. Pero claro, o sea, o balance, bueno, hai unhas declaracións aquí, de verdade, non me quería marchar, sino hai un senador republicano, Bill Cassidy, de Louisiana, que perdeu as primarias diante dunha candidata apoiada pola Casa Blanca. E dice, resume, non se frenan as ambicións nucleares de Irán.
Aprenderon que amenazando con pechar o estreito do Hormuz funciona e sen dúbida aproveitarán isto no futuro. Antes da guerra o estreito estaba aberto. Irán estaba sendo asfixiado polas sancións e 13 militares seguían con vida. Agora 13 estadounidenses morreron, as familias pagaron miles de millóns de combustible, levántanse as sancións e os bombardeos cesaron. Este é o peor erro da política exterior en décadas. E dicen, Reagan estaría removéndose na tumba. Esa é a Claro, cuestión. isto din os Un deles, non? republicano. Claro, pa que nos levaches a guerra, din os deles, sí. 13 estadounidenses e 7.000 e pico Claro, iraníes. se Claro, sabe. Sí, pero pero- valores son los Pero, que- no, pero él vale, Trece, él non lle claro. importa, pero A él quer non lle dizer, importa. que Luego lectura fan menciona, incluso desde o fíjate. punto de vista deles? A que fomos aí? Sí. Entonces, E a guerra para porque catro hai meses. eleccións dentro de nada, que Claro. senón me gustaría ver No, que é era porque está tendo un coste moitos para problemas, eles, claro, para el non económicamente. para os ricos, pero para o resto da xente, claro, Claro. está tendo problemas serios, vamos. bueno, e O sea, depois eu digo sinceramente, isto vai durar moi pouco. Hasta que ao final do Mundial. No, Despois da no, final no, do hasta que Mundial volven a Netanyahu, a ver, aquí bombardear. quen controla, o que se demostrou é que este home non controla nada. O presidente dos Estados No. Unidos non controla tal. Aquí quen manda é Israel. Está clarísimo. Entón eu creo que Israel vai tardar 20 segundos en, bueno, como tardou xa, porque cantos acordos de paz había? Houbo 10 ou 12 xa. E o día aos 15 minutos estaba outro señor bombardeando. Entón, ese é o problema. Finales do mes Ese é o problema que hai. Bueno, volvemos ao que falamos aquí. Dereito internacional que desapareceu, sálvese quen poida, e ora eles mesmos recoñecendo que nos foi mal. A quen lle foi ben? A quenes controlaron todo isto desde arriba. Claro. No, e a Irán que ten máis controlada a poboación. O sea, si Se do que se reforza o trataba regime. era de Sí. que fora máis democrático Irán, Sí. non sei que, pues Según eles, claro, nas guerras claro, a ver quen ocurre, quen creía eso, de todo que era un contrario, problema por la claro, democracia claro. en Irán. Bueno. As guerras nunca son máis que un negocio. Porque se non fora un negocio, o resolverían por de xeito diplomático, sempre hai alternativas, hai cousas que podes dar, que che podes intercambiar, que podes resolver. O resto son temas económicos exclusivamente, non hai máis. Pero hai algo que vai deixar esta guerra e que está deixando a guerra de Ucrania e que está deixando outros sitios máis no mundo. Que vai pasar con todo ese mundo de drones que están mellorando por momentos, que xa os tamaños xa están reducidos a non sei que van facer con todo ese mundo para controlar aos ciudadanos normales e corrientes? Ahora xa hai cámaras por todos lados que xa estamos controlando, pero estaba pensando estes días, e non o vin escrito en ningún sitio, pero me supoño. Acusaran a China, non sei se vos lembrades, dos globos aqueles estratosféricos que o que facían era recoller todos os datos dos sitios por onde pasaban, non sei que tal. Vi estes días no Mundial este de fútbol que está todo o mundo cos teléfonos. Todo o mundo ten un teléfono na man. A inteligencia artificial estas que están controlándonos todo van a recoller todos eses datos de todos eses teléfonos. Casi seguro que sí. Van a recoller, no. Están recollendo. Oye, Manolito, gracias por el comentario. Polo matiz Bueno, a ver, importante, Polo tempo ollo, verbal. Era o meu minuto de gloria. Bueno, entonces... Tampouco non. No, pero a ver. O sea, que hai... A mí todo isto me está... o que sempre pasa despois das guerras é a posguerra. A posguerra, sí. Claro. As No, posguerras sempre deixan un mundo Peor. diferente, peor. Claro. Moito peor. No, e de feito, aquí conseguimos que xa non se falara do tema de Palestina, por exemplo. E en Palestina... Palestina eso está liquidado. O teñen liquidado, eso a nivel mundial eso está liquidado. Lles quedan 2 telediarios que os van ir matando de fame, de enfermedades, de non sei que, lo que sea. Que vai montar o Resol a outro? Pois igual en vez de montarlo en Palestina o vai montar en Líbano, que igual lle queda máis pero eu a man. dicía que no tema de Palestina Albania. os ataques con drones tuveron unha importancia. Os ataques, digamos, a través dun programa de inteligencia artificial que ten nome, está escrito por aí, Levalier lle chaman, e iso o que facía era identificar aos palestinos por grupos
activistas, non activistas e tal, e lle daban unha tecla e dicía, hoxe vamos a atacar al grupo B. E o exterminio estáse facendo así. Aquí non hai unha pistola nin nada. Aquí é todo a través das máquinas esas que están Claro, facendo tiro. pero cando deixen de matar xente, en que o van utilizar? Eso é o que me Os refería. mandan para Fene ou... por Bueno, aí, a non? mí- Non, pero que vai ser para algo para controlarnos máis seguro. No, claro, xa. A Pero ver, segurísimo. voume sair un pouco do tema. Bueno, Perdona. A min o que me ten absolutamente alucinada é que todos estes mega ricos andan polo mundo mirando solares. Claro. Dades vos Claro. conta? Foi Mm. por ali Trump, ai, pero aquí gaza aquí, Claro. facía eu aquí Un resol. un resort non, aquí casinos, aquí, bueno, primeira liña de praia, moitos quilómetros, isto é bárbaro, o sea, xa me gusta a min, para unha Claro. promoción destas. Vai a filla e máis o xenro por aí polo Mediterráneo, chegan nadando a unha illa, ai, pero aquí, mira que bonito é isto, aquí facíamos un lugar aí de luxo, non sei que, ademais ten como é, túneles, por si empezan a botar bombas, xa nos metíamos, teñeno todo controlado, eu de verdade. Estou Donde? moi en contra Oh, de oh. poñer fotos Se vai cabrear. Dos sitios na bonitos, rede, non dos sei a que sitios o ven. bonitos, porque estamos dándolles pistas, calquera Sí que é día certo. veñen por aquí e No, sí que é certo, ai, sí. pero mira, Ti mira, dirís, non saques nin a Monte primeira. Faro, mira, Monte Faro. ai, pero Iris, pero mira, non sei que, anda, limodre, Limodre, pero isto mira está pa, desaproveitado. Totalmente. Mira pa. Mira como acabou a Mira pa aí, A onde Mira. chegamos? No, pero sí que, a ver, Marcando fincas. está moi ben ese tono que lle pon Anxos, que tamén temos que desdramatizar un pouco dentro do dramático e, Pero pa e que vomitivo que todo Pa isto, que quere non? esta xente? Pero sí que é tanto certo. Vir Tomás? por nós, Ah. manos, quitar as leiras, galegos, de verdad, galegos de Fene da comarca, tede cuidado Que porque venga, o está que claro. ven, o sea, estamos vendo que lle pasa aos palestinos, pero os próximos somos nós. Ah, no, eso E está aquí claro. che moven o marco E vellos volado. de nada. Pois sí, E ollo que encima que teñan servicios postos xa. Estamos perdidos. Pero digo, pa que querrá esta xente tantísimos cartos como ten? Que si teñen cartos pa De cartos- 300.000 vidas que Nunca poideron se viver. teñen bastantes cartos, Pero humilde. hoxe escoitei, A súa imaginación. A empresa que perdón. comprou o pájaro este. No, hoxe lin que o Jeff Bezos este, que anda mandando foguetes por aí, outro dos que queren colonizar a Lúa, o Marte, ou non sei que o futuro, o sea, a idea principal de establecer bases na Lúa ou en Marte ou nos asteroides, o sea, que é máis cómodo que se va movendo máis, non? Vas vendo máis mundo. Como Principito, Claro. non? Tal cual, tal cual. Entón o queren para levar as industrias contaminantes, para que non contaminen a todos, que contaminen a la arriba, que ali non nos ven nada, metes. Ti si mandas algo para a lúa, ven de volta. Non hai Digamos que os- normas, digamos non hai- que claro, os non asteroides- estaba pensado, Os Home, asteroides home, cumplirían venga, a mesma prensa, función que pensa Alfonso Rueda con Altri, non? La Exactamente. ponemos en Galicia que los gallegos... Ou aí, camina claro. de touro. Non la quieren en Portugal, ou ou a mí camina de touro. Claro, touro non vale, vamos aos Claro, asteroides. dixe, Ostras. en Marte a mina de touro queda moi ben, que mancha todo de vermello, coño, ali xa está vermello. Aí está. Non lles vai a parecer mal. Bueno, ti non des ideas, ten razón, Anxo. Oh. Coño, Non, o non día saques este moitas que fotos que... Eu de verdad non sei como non o vemos, No, que si somos o os pero seguintes. vemos. Non sei como non o vemos. Bueno, Estamos aquí a corpo de rei. Estes xa se lles están acabando sitios chulos. Os paraísos van a vir ao noso, cago. Eu xa vou facer uns furaos no invernadoiro para que digan eso non vale para nada, que eso está feito, se non veñen polo invernadoiro. Temos que investigar todo o complexo subterráneo que tiñan os mouros. Vale, porque penso que é o noso futuro. Cando temos Temos que en guardar quen estás ese pensando? segredo. No, todos. Eu falo Ah. para Pan Galicia, para todos. E temos que saibades galegos que temos un sistema subterráneo, un mundo que se ve, un mundo que non se ve, temos que ir pensando. eu propoño para empezar, o No que dice mundo que non Anxo, se ve. unha visita polas baterías antiaéreas da Bailadora, en Montefaro. Eu tamén. Non se gaña toda a historia. E Eu pola sei. Cova dos Mouros, en Ares tamén. Aí. Que decían, esa cova decían que conectaba unha parte do que é a costa de
Cervás, Mm. con... As baterías da lógica. no, iba a dar ao lado de Reganosa. Mhm. Para outro lado. Sí. Decían que cruzaba todo aquilo... Pero non hubo alguén que se meteu por aí pero canto, porque aí atrás viñan No. cando hubo non sei canto, 300 O que pasa é que metros, había non sei unha que, entrada, a ver, había unha entrada, ainda hai unha entrada na zona de Cervás, e hai outra entrada na zona ali da barca en Mugardos. Entón houve xente que... Claro. No, eu creo que era outra historia. E Non, pero non hubo xente que entrou aí Sí, neso, sí, pero sí. metros, Eu- 100 eu- metros ou por aí. Eu non, entrei hai moitos anos, Pero canto. hasta que estaba derrubado, Ah, pero eu creo que non continuaba. Aí decían que podía ser un almacén de salazón no seu momento dos barcos, hai moitísimos anos, e tal, é toda historia. E despois esa zona a utilizaron a xente que tuvo que escapar. Unha cousa tamén, un apuntiño polo que nos ven, que a maioría da xente que sobrevive é a xente que coñece moi ben o territorio que habita. come. A Esa é supervivencia a ventaxa. Así consiste que neso. aprendamos, coñezamos, respetemos e amemos o noso territorio. Mira que O final noso máis bonito, currunchiño Pois sí. de planeta. Mira que final máis Outro día bonito. viña un home que se dedica a falar das ervas que chamamos ervas malas e tal, e do que se pode aproveitar. Falaba do llantén. A chantaxe, chamase Chantaxe, en galego. chama- Chantaxe. Chantaxe. No, Sí, bueno, sí, chantaxe sí. sona a outra cousa. Plantago, non sei que. Non, chamase chantaxe. Xa, pero ben. A miña Pois boa. mira, outro xeito de... As referirse. sementes estas de chantaxe son como moi mucilinosas, que crean Pero aí- así como unha cousa viscosa que se pon E que fai eso? en Eso remollo. cómese. Ah, vale. Cómese, é bon para o intestino, Sí, é unha favorece o planta tránsito boa. intestinal. Pero que a xente arranca porque é das que se chaman malas ervas. Sí, Hai dous que era un tipos. alucinógeno. Pero que é a chantaxe real e a outra como chama? Porque son... O nome científico é plantago mucilino. No, as dúas, digo, o nome común hai dúas, unha que ten as follas máis finas e a outra que ten as follas máis redondas. Lavaza. A máis redonda é a lavaza. Non, a máis redonda é o llantén real. Esa. A ver, a chantaxe ten as follas como acaban como en pico e teñen como estrías de nervos. Sí, no, se o ven, se Tema, isto non estaba no guión. Hai Non dous- estaba no hai guión. dúas Este- variedades. Esta deriva Interesante. Dúas botánica variedades, está sendo As interesante. ervas É estas interesante. ademais valen cando tes unha ferida, plantas aí Bueno, o tema viña, porque outro día bacteriano. vin parte do programa e o home largoulle dixo, bueno, pode se preparar en ensalada, cocida e tal, en infusión. E dixo, pero cruda tamén, e lle largou así unha trabada, e dixo, bueno, isto igual aderezando. Bueno, Bueno, pois despedímonos logo, que xa nos están facendo señas que somos pesados demais. Así que grazas pola escoita a todos e todas. Bos días. bos días. Bo Bos día. días. Uy, ya está bajando.